800 voluntarios serán necesarios para poñer en marcha a gran recollida da Fundación Provincial Banco de Alimentos en Pontevedra e nas localidades do norte da provincia. Celebrarase os días 7 e 8 de novembro e a entidade fai un chamamento á cidadanía. Non se necesita nada especial más que tener 4 horas de tiempo para poder dedicarle a la campaña, o bien el viernes 7 de noviembre o el sábado 8 de noviembre, que es cuando se va a celebrar la campaña, y tener pues eso, voluntarios que nos dediquen 4 horas de su tiempo en uno de esos 2 días para poder llegar a ese objetivo de alcanzar los 325.000 kilos del año pasado. A nivel provincial serán máis de 2.500 voluntarios os que se repartirán entre 150 supermercados. A recollida realizarase baixo o lema Dámolo todo, cun formato de doazóns mixto, entrega de alimentos físicos e achegas económicas en caixa. Conservas de todo tipo, conservas vegetales, conservas de pescado, conservas de carne, las legumbres cocidas que vienen ahora en los botes. Esto es muy importante porque así no obligamos a consumo energético a familias que a veces no tienen recursos ni para eso entonces eso es muy importante. Y luego pues los básicos de siempre, pues lógicamente la leche, el aceite, las galletas, el cacao, en fin, lo que es la cesta básica. Nesta gran recollida, o Banco de Alimentos volverá a contar coa complicidade de medio cento de centros educativos da Brilat, a Garda Civil e a Escola Naval, todos traballando cun obxectivo claro, superar os 325.000 kilos de alimentos que se recolleron no 2024 para manter o labor da Fundación ata a primavera de 2026. Siendo la campaña de la gran recogida pues unos 20 días antes que otros años, pues esto también nos va a ayudar a llegar a final de año un poco con los almacenes un poco más llenos, ¿no? Aún así, esa campaña, las previsiones que manejamos siempre son de que llegarán hasta primavera, y en primavera ya empezamos con las campañas de primavera, con lo cual, es decir, todo va en un proceso de programación y... Na actualidade, a Delegación pontevedresa do Banco de Alimentos axuda a máis de 5.000 persoas en Pontevedra e na zona norte a través dunhas 40 entidades benéficas e ONGs coas que traballa. No 2024 entregáronse 1,4 millóns de kilos de comida en toda a provincia e no primeiro semestre deste ano repartiron xa 700.000 kilos. A ver, a nosotros lo que nos transmiten las entidades con las que colaboramos es que está habiendo un repunte en las familias necesitadas. Gente, algunos que son transeúntes que no residen aquí, pero bueno, la mayoría son gente que reside en nuestros municipios, y sí es cierto que el colectivo de inmigrantes pues cada vez también es mayor, ¿no? Tanto inmigrantes de Hispanoamérica como del norte de África, ¿no? Como cada ano, esta gran acollida estará apadriñada por un rostro coñecido. Polo de momento, o Banco de Alimentos mantén o segredo. Desvelarase o vindeiro 22 de outubro.